El torrefacto es Paterito y los viejos. El café de especialidad es el futuro. As ocurrencias de Marcos Ramos para promocionar o seu café non deixan a ninguén indiferente. Tampouco a Alfredo Bea Gondar, o exalcalde do Grove, que emprendera accións legais contra o libro Fariña e que agora arremete contra tu café. O exrexedor Meco di sentir vulnerada a súa honra por isto. A imaxe forma parte dunha das campañas da cafeteira Arousá para promocionar o seu produto. Nos últimos 2 segundos de vídeo pues facían referencia a Bea e ao tema do libro. O que pasa é que eu teño que decir que isto non era outra cousa, isto non era por él, isto era sinxelamente unha peza reivindicativa polo rapto do libro. A mí non me parece ben que non se podan ler libros que están escritos. A orixe da brincadeira fai referencia ao pasado de Bea Gondar, condenado por narcotráfico pola Audiencia Nacional, aínda que absolto despois polo Supremo. Tamén se vira involucrado nunha causa por branqueo. Agora, o exalcalde reclámanlle 50.000 euros en concepto de indemnización ao dono de Tu Café. O empresario arausán di confiar na xustiza e amósase con ganas de que este capítulo remate canto antes. Eu por min poñíame delante dun xuiz agora mesmo, teño moi claro que teño que decir, estou moi seguro, estou moi tranquilo da miña retórica, do como me vou a defender, o abogado que me vai levar o caso, que é Xacobe Piñeiro, é daqui de Vile García. Ímonos defender, non necesito nin abogados mediáticos, nin nada polo estilo, ímonos defender desde aquí, desde Arousa. O responsable da cafeteira tamén di estar sorprendido coa resposta de Bea Gondar ante o que considera unha broma que vai na liña das campañas publicitarias da súa empresa. Deste home non coñezo nada, non sei nada del máis que o único que sabía era do rapto do libro. Sigo sin saber nada porque é unha persoa que tampouco me crea ningún interés. Marcos Ramos apunta que paso que pase vai respectar as decisións xudiciais e que a partir de agora confía todo este asunto no seu abogado para non interferir no proceso. O caso está sendo levado polo xulgado da vila madrileña de Collado Villalba, o mesmo que decretou o secuestro do xa célebre libro Fariña, de Nacho Carretero.